Comunidade Valenciana. A súa lingua é catalán e castelán. A súa gastronomía é paella, verduras, mariscos e fideuá. O seu baile é a xota. A súa capital é Valencia e os seus monumentos son o Castillo de Xátiva, a Lonxa da Seda e as Torres de Serrano. Murcia. O seu idioma é o castelán. A gastronomía típica son os arroces, o pisto murciano, pastel de carne e o zarangollo. O baile é a xota. A capital é Murcia e os monumentos son a Catedral de Murcia, o Palacio Episcopal e o Santuario da Fuensanta. Castela e León. A súa lingua é o castelán. A súa gastronomía é a sopa de allo, a sopa castellana, xudíos da granxa e o cocido malagacho. O seu baile típico é o baile da roda. A súa capital é Valladolid. E os seus monumentos son o Acueducto de Segovia, as murallas de Ávila e a Costa das Conchas. Comunidade de Madrid. O seu idioma é o castelán. A súa gastronomía son os callos e o cocido madrileño. O seu baile é o chotis. A súa capital é Madrid. E os seus monumentos son a Porta de Alcalá, o Templo de Devot e a Praza Maior. Castela-La Manxa. O seu idioma é castelán. A súa gastronomía é queixo manchego, migas e mazapán de Toledo. A súa baile é seguidillas e a súa capital é Toledo. Os seus monumentos é Muiños de Consuegra, Alcázar de Toledo e Praza Maior de Almagro. Extremadura. O seu idioma é o castelán. A súa gastronomía son as migas, o morcón, a chanfaina e os prestiños. O seu baile é a xota de Guadalupe. A súa capital é Mérida. Os seus monumentos son a Alcázar de Badajoz, o Monasterio de Guadalupe e o Teatro Romano de Mérida. Andalucía. O seu idioma é o castelán. A súa gastronomía é o peixe frito, o gazpacho, o salmorejo e o rabo de toro. O seu baile é o flamenco. A súa capital é Sevilla. Os seus monumentos son a Alhambra, a Mezquita de Córdoba e a Catedral de Cádiz. Illas Canarias. O seu idioma é o castelán. A súa gastronomía é o cocido canario, o collón salmorejo e as papas arrugadas. O seu baile é a Isa. As súas capitais son Santa Cruz de Tenerife e as Palmas de Gran Canaria. Os seus monumentos son o Castillo da Luz, a Catedral de Arucas e o Teatro Pérez Galdós. Illas Baleares. O seu idioma é castelán e catalán. A súa gastronomía é caldereta de langosta, ensaimada e arroz duro. O seu baile é o baile menorquín. A súa capital é Palma de Mallorca e os seus monumentos son o xacemento arqueolóxico, a Catedral de Palma de Mallorca e o Castillo Belver. E con isto xa podemos presentarnos a un concurso de Sabes máis que un guía turístico. Xa percorremos todas as comunidades autónomas sen sair da clase